posible que a semana pasada se celebre con unha festividade nunca vista a presencia de centos de ministros de Economía e Finanzas da Unión Europea, que o que viñeron facer foi a marcar máis liñas de austeridade e que van a convertirse pronto, se non o impedimos, en máis reformas laborais que van a seguir masacrando os nosos dereitos laborais e sociais. E a Unión Europea ten que deixar de ser unha unión monetaria, unha unión baseada simplemente no que no seu día foi o mercado común europeo, que en Galiza berrábamos ruína do povo galego, e que precisamente hoxe, chamándose de outra forma, tamén como vistedes e escoitástedes e berrábamos nas consignas, sigue sendo a nosa ruína, primeiro porque nega os nosos dereitos como nación a poder decidir libremente as nosas condicións de vida, e en segundo lugar porque en consecuencia desa negación impoñen unha xenda neoliberal donde precisamente as sucesivas reformas laborais e da seguridade social son unha realidade. Nos hai unha segunda reivindicación fundamental, porque ni siquiera na lógica dos dereitos que están recoñecidos, ni máis ni menos que na OIT ou a chamada Carta Social Europea, tampouco a Unión Europea fai nos seus, non os aplica, non os recoñece, e en todo caso fai porque precisamente non poden estar vixentes. Sexa a Carta Social Europea, donde se recollen toda unha serie de dereitos laborais, sociais, de protección da nosa saúde, de seguridade social, fundamentais para entender, aínda dentro deste sistema, unha posibilidade de vivir cun mínimo de dignidade.